Esa, esa cuestión, porque aquí o que pode afectar nas, eh, nas eleccións autónicas e municipais non é a marca do PSOE, é sobre todo a marca de Pedro Sánchez. É dicir, e, e, ese personalismo ao que levou o Partido Socialista Pedro Sánchez eh, convertindo, como xa se fala, no Partido Sanchista, eh, abrindo unha dificultade enorme eh, para suceder eh, na Secretaría Xeral do PSOE ao propio Pedro Sánchez, é dicir, eh, xa non saben que facer no PSOE eh, para que, eh, digamos, a transición se sa correcta, entón, ese personalismo que levou o PSOE Pedro Sánchez Eso que puede afectar realmente las elecciones autonómicas y municipales. Es decir, que las personas que no vayan a votar le depositen a su soy, en su o OSOE no pensen en OSOE de toda vida. no OSOE que votaron incluso en toda vida. Pensen en Pedro Sánchez. Ese va a ser, quizáis, un dos problemas que xa se está planteando incluso na Comunidade de Madrid, na, na zona sur, Cire, no, no cordón vermelho que lle chaman, ¿no? onde sempre gana o Partido Socialista. Bueno, pues, haberá, eh, xa se ven as enquisas, haberá territorios, eh, digamos, eh, municipios do sur de Madrid que o Partido Popular recupere. Entón eso se explica sobre todo por esa estrategia evidentemente do Partido Popular de Madrid de Ayuso de, de levar todo a política nacional, pero sobre todo también se explica porque a Marca do OE está en desprestixio, porque xa non é o SOE que votaban sempre a xente, é que agora é Pedro Sánchez, é que agora é a Marca Sánchez a que se está a votar. Eso que pode perxudicar o creo en certo modo eh o Partido Socialista nestas eleccións que insisto, a lógica municipal e a lógica autonómica é diferente á lógica nacional, eso que te lo en conta. Ben.